Boas, Germán, primeiro de nada, fin de semana, partido en Moaña, saída complicada, rival directo a todo momento, que está aí tamén na loita por ese ascenso. Que agardades o que vos contou un pouco currás do equipo, que esperades dese encontro fora? Bueno, agardamos un encontro complicado, determinante, por a altura da temporada que é, o rival que é un rival directo, por moito que nas últimas jornadas o mellor por resultados distanciase un pouco, pero tamén é certo que se calquera dos que falle nunha xornada, pois rapidamente volves para atrás ou para adiante, así que partido complicado de ter as armas preparadas porque va a facer falta. O equipo deu lavado de cara moi importante, pasou dunha dinámica un pouco negativa, unha dinámica de 7 partidos nos que sumou 19 puntos de 21 posibles. Onde estivo a clave dese cambio? Bueno, quizáis non é unha clave, son moitas claves, é un contexto que viñamos dunha época que entre lesións, sancións, pois era difícil sumar adestramentos tamén con toda a plantilla, pouco a pouco fomos xuntando todo, toda a xente traballando moi ben e despois ese proceso que se foi plasmando pouco a pouco, semana tras semana. E nada, ese acerto tamén, ese dato importante que o equipo cada vez pois é máis fiable no sentido de que non encaixa tanto, mellor, ainda que xa tampouco creo que se encaixase moito, eso sempre fai que os goles pois teñan máis valor. Entonces, claro, se non encaixas calquer gol vai facer sumar puntos e, bueno, a dinámica pois está aí. Xogaches como central, tamén como medio centro. Nos últimos partidos xa te estás asentando nesa posición de medular no doble pivote con Luís. Onde te atopas máis cómodo? Bueno, calqueira das dúas. Moitas veces dixen que seguramente dependendo do que busque o adestrador co once inicial e co tipo de xogo que se desempeñe, pois podo adaptar máis a unha outra posición, pero bueno, é certo que no medio do campo disfruto moito e, bueno, a hora que podo ter continuidade aí, pois a verdade é que o estou facendo, así que encantado. E como te sentes neste club no Ourense? Como te estás sentindo nesta primeira tempada vestindo os colores vermellos? Ben, moi ben, a verdade que moi contento. Sempre o dixen desde o principio como que unha das ambicións que me facía vir aquí era pois loitar por obxectivos ambiciosos e volver ter esa ilusión. Bueno, isto é un club no que é sotelo porque nós mesmos creo que nos marcamos desde o principio esa ambición de estar arriba e despois que o entorno, por afección, por historia, bueno, entre comillas, que ten detrás este club, pois fai que sea moi boa e moi positiva a experiencia, a verdade, moi contento. Un chamamento que lle farías a afición de cara a este domingo, a esa visita importante? Pois nada, que confíen como sempre están confiando, que apoio nunca nos falta, que intentaremos non defraudarlos, que seguro que non nos imos defraudar e que esperemos que sexa un paso máis e unha semana menos para conseguir o que todos queremos, que é o ascenso. Foron os 5 partidos nos que fallamos na primeira volta, estes últimos 5 do final, non repetir errores, que te acordas do empate que contra o Moaña, sempre por diante, sempre empatado, pero bueno, un equipo moi complicado, xogado en fútbol. Sí, no, está claro que é un equipo complicado por eso, porque é un equipo completo no sentido de que domina moitas facetas do xogo e ten, ainda por riba, pois, xogadores determinantes, sobre todo hacia adiante. Entonces hai que estar moi alerta. Sí que é verdad que coincide que este tramo foi no que ao mellor o que diste máis flaqueamos na primeira volta, pero bueno, toco madeira que a situación ahora mismo da plantilla en general é outra por tema de lesións e dinámicas, máis que nada, e aprender dos erros tamén, que ao mellor eso que diste de empezar, que eran partidos nos que empezábamos por diante e despois sempre acabábamos empatando cedendo terreo, pois intentar que eso non ocurra. Penso que o equipo ahora é máis lineal no partido, que ao mellor antes éramos como máis de un arreón fuerte, despois como que parecía que se nos facía algo partido. Penso que ahora estamos nun momento no que sabemos madurar o partido e sabemos competir ao completo os 90 minutos, así que eu penso que vai ser un bo día para mí. Deberías dar un pronóstico de ascensos. Pronóstico de ascensos? Home, por suposto que a Unión Deportiva Ourense. Despois o seguinte, está claro o que dixen antes, o sea, é moi complicado porque por moito que ahora este Estradense, Porriño, empatado a puntos, sexamos os 3 equipos que estamos aí en 3 puntos, pois está Atios, está a 5 Moaña, despois a 6 puntos Bande incluso, que en 3 xornadas pode estar aí perfectamente.
A min sinceramente Porriño pareceme tamén un rival moi complicado por plantilla, que chegado a este punto no que se decide todo por xogadores parece un equipo moi peligroso, onde que xa che digo, Estrade se leva aí toda a temporada por algo, Moaña o mismo, e Actios está nunha dinámica, sabes, ascendente tamén, incluso Bande, por xogadores calquera deses equipos pode de aquí a 5 xornadas estar entre os dos primeiros. Tenéis que compostar a terceira, ten algo de parecido ou son mundos distintos? Bueno, é certo que neste momento, neste intre da temporada era diferente porque co Compostela conseguíamos, digamos, distanciarnos e, bueno, como que foi todo máis tranquilo, non chegamos xogándonos todo ao final. Sí que é parecido no que tamén é un clube que ten esa ambición e ese respaldo social no que sempre se tira para ganar. Pero bueno, parecido non, o resultado seguramente vai ser o mismo, espero, o resto, pois mira, experiencias diferentes.